Durante o ano 2025, a presidencia da Red de Juderías de España recae en Ribadavia e, polo tanto, o seu alcalde, César Fernández, ven de ser nomeado o seu presidente, cargo que ocupará ata principios de 2026. O seu mandato prodúcese nun ano especialmente simbólico para a entidade. Creada en 1995, celebra, polo tanto, 30 anos de existencia. Fernández Gil asume este novo reto como unha oportunidade para a promoción de Ribadavia, xa que nesta rede están cidades como Barcelona, Córdoba, Cáceres, Toledo, Jaén ou mesmo as galegas Monforte de Lemos e Tui. O seu papel é clave para liderar proxectos de colaboración, fortalecer lazos internacionais e impulsar actividades culturais e deportivas. Eso nos vai a permitir ter unha maior visibilidade a nivel nacional e como obxectivos dentro do que este mandato, pois unha das cuestións que me marco como alcalde e neste caso presidente da rede, pois é tecer outras redes dentro da rede de Juderías de España ou establecer contactos con outras redes da mesma naturaleza en todo o ámbito europeo. Existen redes culturais en toda Europa vinculadas á presenza dos xudíos nos diferentes países e nos queremos aproveitar a oportunidade para que esta rede de Juderías Camiños de Sefarad, esta rede española, pois estableza lazos e contactos con outras redes europeas que nos permitan, pois si cabe, atraer máis xente que busca pois unha experiencia vinculada co pasado sefardí. Ribadavia ten destacado como un membro importante e activo dentro da rede, xogando un papel sempre relevante tanto no ámbito de conservación como da divulgación do seu patrimonio xudeu. A Red de Juderías é unha asociación sen ánimo de lucro que traballa desde 1995 para a conservación e difusión do legado histórico e cultural das comunidades sefardís de España.